Rindiendo homenaje a las mujeres originarias, antepasadas y ancestras, bajo el lema Origen en su edición 2022. Una llamada a recordar a las mujeres nativas cuyas culturas milenarias persisten en el tiempo en nuestros países. Camiñando entre os bosques recollín a súa presenza, primeiro case en bisballo e despois con voz forte. Mulleres loitadoras, o traballo non as vence, sin tempo para o descanso, elas traballan sempre. Das mulleres do campo estouvos a falar, por non ter tempo non tiñan nin para enfermar. O meu homiño perdeuse, ninguén sabe onde vai. Anduriña, que pasaches con el as ondas do mar. Anduriña, boa e boa, ven e dime onde está. Porque cada una somos, despois de todo, todas hijas de as hijas de as hijas de la misma madre primordial. Gracias. Nadie ve, nadie comprende cuando ella sacude la lluvia de estrellas que talle en la frente, cuando de sus mangas se desprende la luz de la luna. Gracias a todos. O las cosas que he visto durante estos años dolorosos, los días más bellos. He visto mi país. He soñado solo con nuestra casa. Te lo suplico, por favor, no me llames refugiada. Eterna, percíbote. Así é a túa chamada, miña avoa. De pano na cabeza, negro, de mandil a cadros, negros, de zapatillas, negras. Hai persoas que simplemente pasan pola nosa vida e hai outras que nos marcan para sempre, para ben ou para mal, neste caso para ben. Esas persoas que deberían de ser eternas, porque cando se van deixan un profundo vacío. E eu que sempre digo que nada sei, unha cousa si que sei: miña nai que ben me criaches, miña nai que ben me criei. Miña mãe, minha mãezinha, como la mía non hai nenhuma, que calentaba la miña cariña con calor da súa. Qué hermosas son tus manos, avoa, qué hermosas tus manos con arrugas. E dice así: alumiño na miña cariña, da miña mai, na miña mai pola mañá, con biquiños nas mexelas, dulce eterno despertar. Que voy a dedicar á miña avoa. Lémbraste daqueles días nos anos, o frío húmedo do inverno fóra, o calor da cociña de leña dentro. Ter amor, mãe, quer dizer carinho, mãe, quer dizer beijinho, mãe, me faz sentir especial. Levantamos este grito por ellas, las maltratadas, menospreciadas por su raza, su género, religión o conocimiento, las que todavía luchan por la validez de sus derechos sufriendo aún el peor de los ultrajes, por las mujeres olvidadas por las leyes, fundidas en un grito milenario y sin descanso, por las otras que han tenido que tragarse su silencio y acunan por dentro la semilla ira. Somos las creadoras de una sola alma invencible. Somos el grito que no perece ni claudica. Somos el origen del mundo y todas unidas somos.